bed feels warmer, sleeping here alone. You know I dream in color and do the things I want. You think you got the best of me, think you've had the last laugh, bet you think that everything good is gone. Think you left me broken down, think that I'll come running back. Maybe you don't know me 'cause you're dead wrong. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes a fighter. Footsteps even lighter. Doesn't mean I'm over 'cause you're gone. What doesn't kill you makes you stronger, stronger. Just me, myself, and I. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. You heard that I was starting over with someone new. They told you I was moving on over you. You didn't think that I'd come back swinging. You tried to break me, but you see what doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes a fighter. Bueno, chámome Javier Carceller. Bueno, vamos falar un pouco sobre os autores do Rexurdimento. Eu farei unha presentación de cada un, bueno, son tres, Rosalía de Castro, Pondal e Curros. Farei unha introducción de cada un, e despois de cada introducción, algún compañeiro meu pois recitará un poema. Bueno, primeiro empezarei con Rosalía de Castro. Rosalía de Castro foi, como xa sabedes, o autor máis importante da literatura galega. Non só da literatura galega, tamén da literatura española. Facendo un balance, dámonos conta de que escribiu máis poemas en castelán que en galego. Pero en galego ten máis importancia, é máis meritorio porque nese momento era un momento bastante frágil para a literatura galega, a lingua galega. Bueno, moi poucos lugares do mundo poden dicir que o seu rexurdimento fora levado a cabo. Adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me criei, orquiña que quero tanto, figuiriñas que plantei. Prados, ríos, arboredas, pinares que movo vento, paxariños piadores, casiñado moi contento. Muiño dos castañares. Así, non desgrados de lugar. Campaniñas trimbadoras, vexa do lugar. Mamoriñas das silveiras. Eu lle daba o meu amor. Caminiños entre o millo, miña terra, adiós, adiós, adiós. Adiós gloria, adiós contento. Deixo a casa onde nací. Deixo a terra que conozo por un mundo que non vi. Deixo amigos por extraños. Deixo a beira polo mar. Deixo, en fin, canto ben quero, quen pudera non deixar. Adiós, adiós, que me vou. Erviñas do Campo Santo. Onde meu pai se enterrou, erviñas que quero tanto. Terriña que nos guiou. Xa se oi, non sei moi lonxe, campanas do pomar, para min, hai coitadiño, nunca máis han de tocar. Xa se oi, lonxe máis lonxe, cada balada é un do, Bume soio, sin arrimo, miña terra, adiós, adiós. Adiós tamén, queridiña, adiós para sempre, quizáis. Dígoche
este adiós chorando dende a beiriña do mar. Negra sombra que más hombres, ves os meus cabezais para na facenda me movo. Cando masino que sida, no mesmo sol te va mostras, e eres a estrela que brila, e eres o vento que zoa. Se cantan, esti que cantas. Se choras, esti que choras. E es o marmurio do río, e esa noite, e esa aurora. En todo estás ti, e ti es todo. Pero a min, en min mesmo moras. Non me abandonarás nunca, negra sombra, e sempre máis sombras. Moucho en riba daquel penedo. Non che teño medo, Moucho. Moucho, non che teño medo. Unha noite negra, como os pesares que eu teño, noite filla das sonrisas, alas que estenden os medos. Hora en que cantan os galos, hora en que xemen os ventos, e as meigas bailan e bailan xuntas co demo primeiro. Arrincando verde bronce, portas e follas fendendo, e todas de branco vestidas, todos os brancos pelos. Contra quen os cans soubean, aguirando o triste inverno, cando remembrar se miran ante os toxales espesos. Como encendidas candeas, ollos de lobo femento, e as ramalaxes das montes ante se murmuran quedos. E as follas secas que espallan, os aires da noite inquedos, en remuiños se xuntan con novo estremecemento. Indo camiña da igrexa, saía cos meus pensamentos, cabo da fonte da Virxe, que tiña no cemiterio. Despois de escoitar un soplo que me deixou sen alento, eu vendín estar o Moucho en riba daquele penedo. Arremuñadas todas as carnes se me puñeron, e os cabelos no foron erguendo direito. Gotas de suor corrían a fío polo meu peito, e trebaba como treban as augas cando vai vento, na pía da fonte nova que sempre está revertendo. Aquel Moucho alificado, cal se fose o mesmo Deus, fito a fito me miraba cos seus ollos rapuñeiros, que coidei que me roubaban, non máis que de lonxe veros. De lume parecían, e que me queimaron penso que eran tizos roxos das fogueiras dos infernos, que por as niñas me entraron hasta o corazón direitos. En el remorsos había, de amoriños pecañentos, ai que entende eses amores, non pode achar bon sosiego. Chovía si Dios ten auga, ventaba en todos os ventos, e ensarrapicada toda a camiñar non matrego. O Moucho fica na espera naquel penedo. Mais acórdome da Virxe, que sempre comigo levo, rezo unha Ave María, e cobrando no alento, como os paxaros do mares, nadando paso o regueiro. Brinco a enriba do valado, corro embaixo do portero. E dende alí berro entonces con cantas forzas teño. Non che teño medo, Moucho, Moucho non che teño medo. Rosalía, vou falar sobre Manuel Curros Enrique, que sería o seguinte autor. Bueno, Manuel Curros Enrique, o que se podría decir así en términos xerales distinguindo dos outros dous autores, é que sería como a voz cívica dentro dele, xa que ele estaba bastante comprometido con ese tema político e reivindicativo. Dentro das súas obras, digamos que distinguiríamos varios tipos de poesía, que logo xa explicarei un pouco. Por exemplo, un exemplo de poesía costumista sería as tres poesías que presentou ao certamen literario das Urnas, que era o gaiteiro de un abo de Nenibón, o gaiteiro de Penalta, a Virxe do Cristal. E bueno, escribiu máis obras, pero así de destacar outras sería, por exemplo, Aires da miña terra, a cal, bueno, pois en 1880 denunciaron por a publicación no Bispo de Ourense, en 1881 foi absorto. Bueno, falando deses catro tipos de poesía, estaría a poesía costumista, poesía lírica, logo estaría a poesía satírica e a poesía cívica. Agora, se xa sabedes un pouco máis, pois van recitar os poemas de Ignacio García Irimia e Ana Corpera. Ben, eu
eu vou recitar a primeira cantiga que fixo Furros na súa vida, cantiga, di así. No xardín unha noite sentada, pois o refrexo do branco luar, unha nena choraba sen trégolas aos desde un ingrato galán. A coiteda entre queixas decía: se no mundo non teño ninguén, vou morrer e non ven os meus ollos os olliños do meu bebé. Os seus secos de melancolía camiñaban nas alas do vento, mas o seu eco repetía: vou morrer e non ven o meu ben. Non se dela, de pé, sobre a popa dunha neve negreiro vapor, emigrado camiño da América, vai o pobre, infeliz amador. Ao ver pasar as xentís anduriñas, cara a terra que deixa cruzar, quen pudera convosco, pensaba, quen pudera convosco voar. Mas as aves eu que fuxían, se leiro os seus amargos lamentos, solo os ventos repetían. O morte, quen pudera convosco voar. Noites claras, de aromas en lúa, desde entón, que pena vos hai dos que viron chelo na nena, dos que viron un barco marchar. Dun amor verdadeiro, real, só queda, de vaguas a proba, unha cova nun outeiro e un cadáver no fondo do mar. A miña poesía nace o mallo, e así. Aí ven o mallo de flores cuberto, puxeronse a porta cantando meus nenos. E os puchos furados para min estender, pedindo as crocas no meu castiñeiro. Pasei rapaciños calados e queros, que o tempo de hoxe quedaba un puntero. Eu somos o pobre do povo galego, para min non hai mallo, para min sempre inverno. Cando eu mato padre e donos libertos, eu plan non me quito entre abucos e empréstimos. E como os avales florezan nos seios, chegado agora entonces o mallo que eu quero. Queredes castañas no meu castiñeiro, cantade un mallo sen buxas nin demos, un mallo sen segas, usuras nin preitos, un mallo sen quintas, sen quintas nin portas, nin... Eduardo Pondal, así no referente a súa vida, a súa infancia foi bastante máis acomodada que a dos outros dous autores. Agora o meu compañero Anxo Millón vai recitar un poema. A miña poesía é un fragmento que fixo como dixo Javier, é unha obra moi longa, pero o que vou dicir é unha das dos como hai na galego, seguro que vos están as primeiras segundos, que é o que molar. Supoño que xa oído moitas veces cantar, entón non vou recitar. Comeza de queren os rumorosos, na costa do descende, ao raio transparente do brazo do lugar, queren as altas copas de escuros do mar parado, o seu ano pasado, no ano do teu verdor fingido, e de benignos astros, con fin dos verdes castros de valeroso chan, non des esquecimento, de xulio do rencono, esperta o teu sol fogado de pan. Aí o de predomar, que dicía. Os poses generosos, a nosa voz entenden, como a roubo tenden o noso longo son, mas os ignorantes, feridos seguros, imbéciles escuros, non nos entenden, non? Os tempos... Si, os tempos son chegados, os barcos das edades, as vosas variedades, cumprido o vinteral, pois onde que é xigante, a nosa voz pregoa, a de todo o ano pregoa. Que primeiro te dous non é un grupo que se caracterice por estar especialmente atento nin portarse especialmente verbo, mira. E debo decir que no tempo que vim dando clase é a primeira vez que os vexo tan calados e atentos. O cal, tedes moito menos. Así que, de verdade, foi moi instructivo, foi para mí, desde logo, unha experiencia moi boa, hai que repetir unhas veces. Muñeca
Settle down that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Yes, she gave you things I need you. Oh, friend, why you so shy? Did I you the whole back or hide from the light? Hate you to know you wanna fight it. Can't stay away, I couldn't fight it. I hope you see my face, that you will remember that's for me. It isn't over. Everything
Raquel, si faz o favor. Bueno, primeiro S, titor de primeiro S está, non? Elena Fajín Rivero, perdón. Primeiro R. Lucas Febrero Souto. Lucas Febrero. Primeiro T1, Elena Fajín, titor... Paco Ferreiro tamén está. Primeiro T2, Álvaro Sayáns. Sí, daqui a editora. Primeiro R, Sofía Sánchez entrega... Álvaro Sayáns, el segundo R, Adela Cebeiro. Segundo RS, Nerea Grelo. Está Nerea, ¿no? Álvaro Sayán. Marta Torres. Tamara Menteros, de terceiro A. Elba Vázquez, de terceiro B. Ellen Brisset Carretero, de terceiro D. Ellen Brisset. Mauro Saavedra, de cuarto A.